Hola, chámame Paula Iglesias Rivas, teño 20 anos e vivo en Rianxo. Estudei o bacharelato por Ciencias Sociais no IES Félix Muriel. Actualmente estou estudiando a oposición de bombera e estou traballando como monitora no Clube de Remo de Rianxo. Algúns soños que me quedan por cumplir sería sacar a oposición, porque por hora, ao non ter os 21 anos, non puden acceder a ningunha, xa que me requería o carné de camión e non tuve a oportunidade de sacalo, nin de poder presentarme. Outro soño que me queda por cumplir, a verdade, sería ganar unha bandeira catreña femenina en Rianxo, e así tirando máis polo alto, gustaríame chegar a conseguir algunha bandeira a nivel nacional. A nivel profesional, este ano deronseme a oportunidade de levar as bases do Clube de Remo de Rianxo. Xudgouseme moito por ser unha muller e non se me vía capacitada tamén, ao ser tan xoven, a poder levar a tantas categorías. Algo que me molestou moito, xa que non por ser muller, nin por ser xoven, non son válida para facer determinadas cousas. A nivel deportivo tiña varios referentes. Un dos referentes que máis me marcou foi unha das miñas mellores amigas, a cal morreu por leucemia nunha época bastante complicada, xa que ao final estábamos en cuarentena e eso marcoume moito. A partir dese momento sempre estuve co obxectivo de intentar ser mellor, xa non só por min, senón tamén por ela. Outra das miñas referentes, e isto xa é a nivel de vida, é a miña avoa, que durante a cuarentena colleu o COVID, pero a pesar de coller o COVID, tamén lle diagnosticaron cáncer de mama, algo que a min me afectou bastante a nivel emocional, pero ao final é unha muller moi loitadora, sempre levou todo con moito humor e iso fíxome seguir adiante sempre con un pouco máis de calma. Aínda que estuvera pasando mal, ela sempre tiña boas palabras, sempre tiña bons xestos. O que lle podo decir á xente de hoxe en día, pese a que eu non son moi maior, é que fagan o que realmente lle guste, que non se sintan atrapadas ou menospreciadas por ser xóvenes, por ser mulleres ou por X, que estudien o que realmente queiran e se lle poñen ganas, fijo que chegan lonxe. Ola, son Sonia Ortigueira, son profesora de Lingua Castelá e Literatura no IES Félix Muriel dende o 2011, se non recordo mal, co cal pasaron xa moitos anos. Eu estudei en Santiago de Compostela, fixen Filoloxía Hispánica, despois estive traballando como bolseira na Fundación Camilo José Cela, en Padrón, Iria, para ser máis exactos, durante un par de anos. Despois xa empecé a preparar as oposicións, aprobei en Madrid, despois volvín para Galicia por concurso de traslados. Entón xa estou totalmente familiarizada con este centro, co cal xa o día a día faise moi fácil. En canto a soños incumplidos, non teño así nada en especial en mente, pero podo comentarvos que eu non quería estudar, non é que non quixera, senón non tiña pensado estudar Filoloxía Hispánica, senón que pensara nun primeiro momento en estudar xornalismo. Pero daquela, pois, acababa de comezar a carreira en Santiago, había poucas prazas, matriculeime en Filoloxía Hispánica, pero despois ao final foise movendo a lista e cando xa era un mes en Filoloxía sí que entraba realmente en xornalismo. A día de hoxe non estou arrepentida en absoluto, senón que a verdade é que a carreira gustoume e a profesión máis aínda. En canto a heroínas, vou a ir ao día a día, non? Eu penso nas miñas avoas, que xa non están aquí, xa sei que é bastante tópico, non? Pero, coñecedora da vida que elas levaron no rural, de todos os traballos do día a día, fillos, familia, con recursos económicos bastante limitados, creo que hoxe en día debemos ter moi presentes a todas esas mulleres que traballaron arreo, e para min, no meu día a día, sempre as súas avoas son un referente. Lembro-me delas todos os días, e a pesar de que xa fai anos que morreron, podo vos asegurar que moitas veces soño con elas. En canto a consellos para as rapazas novas, enfiando co anterior, tamén lles diría que botaran a vista atrás, que non todo é modernidade, que non todo é o mundo no que vivimos, senón que miren tamén para as súas avoas, para os exemplos, podría decir das nais, evidentemente, pero tamén, sobre todo, das avoas, de como elas se enfrontaron ao día a día, como saíron adiante, a forza, noutra época moi diferente, e que pensen tamén que o que hoxe vemos como algo moderno non é tanto,
é que a veces a explicación de moitas situacións que hoxe vivimos son consecuencia do pasado, e aí é onde realmente aprendemos para levar mellor o presente. Ola, son Carmen Mallán, son de Abuín, teño 83 anos, bueno, son ama de casa, criei-me en Abuín, nasín aquí, criei-me con os meus abuelos, porque miña nai morreu cando eu era pequena, entonces quedamos con meus abuelos. Teño un irmán que morreu xa meu, e depois teño 3 irmáns máis do segundo matrimonio do meu pai. A min de rapaza non me gustaba moito salir, gustábame moito ler, estaba na casa, bueno, como unha rapaza outra calquera, e despois caseime e tuve 5 fillos, e dediqueime toda a vida a ama de casa e a traballar na terra. De pequena, a min o que máis me gustaba era ler, pero non soñaba con estudiar, porque naquela non se estudiaba, principalmente as mulleres non dedicábanse a ser amas de casa e traballar na terra e nada máis. Pero xa non podía estudiar tampouco, que non tiña posibilidades, e nada, a miña vida foi estar como unha ama de casa calquera. Tuve 5 fillos, e, bueno, todo me saleu ben. Os fillos salironme todos moi bons. Casi todos. Todos. E así foi a miña vida. Bueno, na casa non tiña, todos éramos por un estilo. Acórdome dun libro que nunca oí falar del, solo lin, pero deixoume, non sei por qué, titulábase El enamorado de la osa maior. Tratábase dunha autobiografía dun escritor que se chamaba, era un contrabandista, lá por Polonia e Rusia, e contaba a vida dele na cárcel, porque depois prenderon, e desapareceu, non se volveu a saber máis nada dele, pero encontraron un libro na cárcel, e a min, pois, non sei por que, impresionoume, que me gustou moito. Camilo José Cela dixera dele, do libro ese, a máis dele, que decía, acórdame que decía, descanse en paz el último hombre que nos emocionou. Pero a verdad é que a min chegoume non sei por qué, porque era un libro, sí, pero sí, que é verdade, ese libro sempre me acordou moito, pero, sabedes. Pois diría que vivan a súa vida o máis decentemente posible, que a vivan á súa maneira, sin faltarlle a nadie, é isto. Ola, son Teresa, teño 24 anos. Nacín en Taragoña, que é unha parroquia do concello de Rianxo. Pese a iso, a miña nai é da Pobra do Caramiñal, pero o meu pai sí que é de Taragoña. Estudei no Instituto de Rianxo, tanto eso como o bacharelato. No bacharelato fun por Ciencias, decidín estudar Ciencias do Deporte, fun a estudar á Universidade en Pontevedra, nas prácticas deime conta de que non era o meu darlle clase aos adolescentes, entón decidín comezar outro grao, neste caso o de Educación Infantil. Estou no último ano, estou facendo as prácticas agora neste momento, creo que esta sí que é a miña rama. Por agora non teño soños incumpridos, xa que podería dicir que o grau que empecé, bueno, que fixen, o de Ciencias do Deporte, non era o que realmente eu quería, pero fun capaz de conseguir entrar noutro grado, entón por agora creo que este apartado podo dicir que non teño. Dende moi cativa estive bastante vinculada ao deporte,
xa que os meus pais sempre tiveron en conta que o deporte e a actividade física é moi importante nos nenos e nas nenas, por iso fun a diferentes actividades extraescolares deportivas. Dende os 16 anos comecei a xogar ao fútbol. Sí que é certo que ao ser deporte femenino pois hai bastantes obstáculos a todos os niveis, a niveis de axudas por parte da federación, a nivel de clubes, do material, de horarios, de moitos aspectos, pero sí que é certo que no meu caso non tiven obstáculos moi claros, xa que sempre puiden practicar o deporte que eu quixen aquí no Concello de Rianxo. Como moito, pois podría destacar certos comentarios que se escoitan de vez en cando, que o deporte non é femenino ou que o fútbol non o é. Creo que se teño que escoller unha heroína sería a nosa nai, xa que dende sempre estivo aí para nós e foi capaz de sacar a nosa familia adiante. O meu consello para toda a rapazada xoven é que sempre fagan o que consideren que é o seu, que se dediquen ao que queiran, que escollan sempre todo o que lles faga sentir, que non se poñan límites nunca, a pesar de que escoiten comentarios que non sexan do seu agrado. O meu nome é Carla Tubío Rei, teño 27 anos e vivo en Tragoña dende sempre, dende que nacín. Traballo nun supermercado de encargada, foi o meu primeiro e único traballo, levo casi 8 anos ali, e, bueno, moi contenta. Como actividades a destacar na miña vida, pois, son a presidenta dunha asociación cabalar aquí no Concello de Rianxo, na cal tivemos a primeira edición o pasado de setembro, xuntamos sobre 350 persoas a cabalo e 370 a cear, desenvolvemos a ruta pois pasando polo Mirador do Castro, polo sendeiro que pasa pola beira do mar, e despois ceamos no Campo de Maneiro, no polideportivo, e tivemos a festa. E tamén participo coa Comisión de Festas de Taragoña, na cal levamos a cabo as festas do verán, pero tamén durante o ano facemos o San Xoán, vamos facer este ano, fixemos o torneo de truco, vamos a facer o entroido, e temos así diferentes actividades. A Comisión de Festas, é un grupo, este ano formámoslo 17 persoas, de xente moi nova, formouse o ano pasado, somos todo xente nova da parroquia, xa que, a anterior comisión foi o ano antes da pandemia e decidiu non seguir. E, a idea de un grupo de 4 ou 5 persoas, fomos falando uns cos outros e así foi como se formou a comisión. No caso da Ruta dos Cabalos, pois fixámosla polo sendeiro do mar, porque, sobre todo, onde se vive a afición é na parte do interior. Entonces, decidimos facelo así para que a xente vexa as paisaxes que temos, que lle guste as vistas, que volvan. Básicamente eso, que o pobo teña vida e que a xente lle guste e volvan aquí. Como soño incumprido, podería decir que me quedou a pena de non seguir estudando, que despois dunhas prácticas formativas como auxiliar de enfermería, botei un currículum e tiven a sorte de empezar a traballar, entonces non seguín estudando e quedoume ese pequeno pesar. Como ídolo, podería destacar na miña vida a miña nai, unha persoa loitadora, que tuvo unha gran loita detrás, que nunca se rindeu, que cos seus 3 fillos sempre tirou adiante, e por iso considero que é unha persoa valente e que é a miña ídola. Que sigades estudando, que pensaredes que hoxe é complicado, que é un rollo, que o dos cartos que é moi bonito, pero que fagades o que realmente vos gusta, que vos dediquedes a que mañán poidades decir, pois teño un traballo que me gusta, e que sempre sexades independentes, que gañedes para vós, que a vosa vida non dependa de ninguén. Eu son Valentina Lenso Otero, nacín en Taragoña, vivo en Taragoña,
Tuve unha niñez bastante difícil. Meu pai morreu cando eu tiña 8 anos, quedamos 4 irmáns, eu tiña que ir a Lires a axudarlle. Aos 12 anos empecé na conserva en Rianxiño, íbamos andando e viñamos andando ás 11 ou 12 da noite, 4 kilómetros ou así. Despois da conserva empecé na fábrica de madeiras en Rianxiño tamén. Moito traballo, moito traballo. Despois da fábrica de madeiras, aos 15 ou 16 anos, empecé nas chaquetas en Boiro, un traballo moito mellor que o de antes, estaba moito máis contenta, íbamos, no bus e viñamos, e moi ben, xa me cambiou un pouco máis a vida. Os soños incumplidos de non poder estudiar e ter unha preparación, unha carreira. Sempre tive ganas de ser profesora e non pudo ser. Os obstáculos foi de quedarmos 4 irmáns, quedar sin pai aos 8 anos, miña nai non tiña recursos para nada, tiñamos que traballar. De Isabel, que ten o seu posto de traballo, un posto de traballo bo, de Maite, que xa foi un carniceira tamén. Pois ás rapazas daríalle o consello de que aproveiten a oportunidade de estudiar para ter un bo traballo e un digno traballo. Entonces, por eso se preguntaban por estas sobrinas.